era eso. Non sei, insisto, como non lle cae a cara de vergoña, porque vostede, con esa actitude, e os que van primeiro o botón aquí, e as que van primeiro o botón, fan inútil este debate. Fan inútil este debate. Claro que si é a mensaxe que mandan aí fora. Por tanto, vostede siga así. Segunda cuestión. Señor conselleiro, estamos crecendo moitísimo en Galicia, pero eu volvo a decirle, é a segunda vez que yo volvo a preguntar, e tamén o fixo agora mesmo, señor Santín, que nos explique, cando quera, eu tamén como señor Beiras, tomando un café, señor conselleiro, por que o diferencial negativo é de crecemento no noso país, por que Galicia crece a metade que a media estatal, señor conselleiro, que están a facer mal. Explíquenos por que crecemos no Estado o 3,1% e aquí o 1,8%. Eu creo que vostede tenga... Estou mentindo, señor conselleiro. É un dato público. Público, señor conselleiro. Explíquenos por qué. Porque teremos dereito a sabelo. E, dende logo, evidencia que están a facer algo terriblemente mal. En tercera cuestión, señor conselleiro. Mire, esta é a súa política social. ¿Sabe que é isto? É un centro de benestar ubicado na cidade da Coruña. Está al lado do punto de encontro. ¿Vale? Así está a súa política social. E non minto, temos varias fotos, podemos ilustrálo. Así, esta é a súa política social. ¿De acordo? Así que é mellor que se empeñen en facer as cousas ben, porque van realmente mal na política social. Eso de 8 de cada 10 euros xa queda clariño, despois do recorte orzamentario, que non só mentira, senón que falso máis que falso. Mire, señor conselleiro, se eu lle leo as páxinas deste texto que diz que a súa proposta orzamentaria, eso sí que corta e pega. Corta e pega. Podo leerlle título 2, gastos de persoal, corta e pega, preceptos exactamente que din, es que non mudan ninguna coma, señor conselleiro. Corta e pega. Eso sí que é corta e pega. Pero mira, agora que está o señor Rueda, que está farto de escoitarme en xustiza, corta e pega é, non sei, é que lle fai unha gracia de verdade tremenda, unha gracia que é de unha altura ao seu tremendo. Mire, o señor Rueda, orzamento de xustiza, 3 anos consecutivos, oficina xudicial da que imos falar mañán no pleno ordinario, consignan 40.650 euros. Así, todos os días, todos os anos. O sabe ben o señor Rueda. Volle por máis exemplos. Por exemplo, a partida que adican vostedes a xustiza gratuita, 3 anos consecutivos, a mesma partida, señor conselleiro. Eso sí que é corta e pega. Pero mire, volle falar tamén de pobreza, cooperación, no programa de vicepresidencia, todos e cada uno dos anos a mesma cuantía. Eso sí que é un corta e pega, señor conselleiro, con unha grandísima diferencia, que vostede ten capacidade de cambiar este país, de gobernar, e nos estamos na oposición. Esa é a diferencia. Vostedes sí que practican un corta e pega, nin siquiera mantenen as formas para ter un pouco de imaginación. Xa lle dixemos, cando arrancou o debate orzamentario, que non tiñan ideas, que estaban agotados, que son un goberno morto, completamente morto en termos políticos, sin lugar a dúbidas. E mire, señor conselleiro, os únicos que incrementaron os impostos neste país foi o Partido Popular. E iso das clases medias, o señor... O poeta Benedetti falaba das clases fuelle. É máis que discutible a existencia das clases medias. Pero mire, o único que incrementan esas presuntas clases medias os impostos son vostedes, a través dos impostos indirectos. E, señora Marta Rodríguez, eu a respeto, xa yo dicen, porque nunca nos imos poñer de acordo en materia tributaria. Vostedes non creen nos impostos. Son liberais radicais. Radicais. E o problema é que cando reducen impostos o que se están cepillando os servicios públicos. Cando reducen impostos están dicindo os fillos e as fillas dos traballadores que non van a ter escolas públicas decentes. Sí, señor Puy, claro que é así. Cando recortamos, minoramos os servicios públicos. Ou como se fai entón, señor Puy? Como se fai? A través de fundacións da Mancio Ortega. Ese é o seu modelo, non é o noso. Cedendo I máis de máis I a Mancio Ortega. Ese é o seu modelo, non o noso. E remato xa. Dende logo sí que é bastante triste
que esteamos ata decembro entrado discutindo as seccións e as enmendas para que vostedes pasen o rolo. Esa é a súa democracia, pero nós seguiremos facendo o noso traballo. Gracias, señora Díaz.